cidade se va a convertir en polvorín. Lugo retrocede os 20 e colase nos cines de toda España, entre disparos, asuntos turbios e negocios ilegais con a sombra de la lei. A nova película de Dani de la Torre rodou parte das súas escenas en Monforte e na capital amurallada, co apoio da Deputación e Concello. Ainda que non teñamos competencias neste eido, pois sí que estamos a colaborar. Vimos facendo dos colaboracións anuales pois, co cine, neste caso, pois, con Vacafilos, a sombra da lei, e tamén temos outra con Oliver Lasse, non? Aquilo que arde, que se roda en Navia, e que, bueno, estamos intentando pois, con isto promocionar Lugo. Para nos é unha satisfacción que a nosa cidade sirva de plataforma de escenarios cinematográficos, esperemos que isto faiga efecto chamada, xa foi en outras ocasións. E foi no escenario principal da película, o Círculo das Artes, xa sen o glamour de época que o converteron hai un ano no Museum Hall, onde tivo lugar a presentación oficial co director, o equipo e as institucións colaboradoras. É un amigo meu, un director teatral, faloume deste lugar, eu viñen a velo, viñen cos produtores, vin que o potencial visual que tiña, que é un sitio maravilloso, e que nos permitía poder recrear o Music Hall da época sin necesidade de facer unha intervención moi grande. Non? Tamén se eleva neste film a súa terra natal, Monforte, protagonista do asalto do tren rodado no Museo do Ferrocarril da cidade do Cabe. Lugo demostra que ten escenarios de cine e quere pisar alfombras. Primeiramente empezaremos polos Goyas e despois, se pode ser, que sexa tamén unha película oscarizada como foi no seu día outra que se rodou tamén na cidade. Se foron todos namorados da rodaxe e para min é unha honra ter un pedaciño de Lugo nunha Barcelona dos anos 20. Non? E queda a oportunidade a novos profesionais do audiovisual como os nosos estudantes da EIS a traballar cos mellores do sétimo arte. É moi bonito tamén para a xente nova da nosa terra ver que, bueno, que hai camiño, que eles poden mellorar o noso traballo e, bueno, é unha honra ser un eslabón máis desta cadena. Xunto a De la Torre, na presentación estivo unha das mulleres claves neste proxecto cinematográfico producido pola galega Vaca Films. Con Dani fixemos a súa primeira, esta a segunda, e temos agora outros proxectos en marcha. Repite tamén con protagonista. Pouco te fías de los que sí los tienen. Porque Luis Tosar é moito Luis Tosar, e cun grande como a el do cine español é máis doado en Cher Butacas. Está funcionando fenomenal e con moi boas críticas, moi boa acollida. Eso é máis satisfactorio, porque ao final faz unha película para que o público a disfrute. O que estamos vendo é que o público a disfruta moito. As que se ocuparon no pase especial que acolleu os cines do Centro Comercial Abella para ver este thriller que xa está en cines desde o pasado 11 de outubro e que retrata un dos capítulos máis a sombra da nosa historia.